bos días a todos e a todas, bos días a Ribeira en esta semana atípica para tantos creentes. Por eso, hoxe o meu recordo vai para a Igrexa Evangélica de Ribeira, que tan boa labor está facendo a través de ICE Renovación, dando comida a moitos necesitados. Tamén decir que xa, como agradecimento, chegaron os primeiros ordenadores en préstamo ou doazón, o cual é unha medida que vai a permitir que moitos alumnos que carecen del podan verse servidos, non? O que hoxe vimos a tratar é que o lunes teremos unha reunión de portavoces donde intentarei transmitir a necesidade de axuda a todos aqueles colectivos que puderon sufrir nas súas economías esta pandemia do COVID-19. En estes momentos tamén un dos grandes afectados son os ingresos dos concellos. Os concellos en estes momentos vamos a ter un problema de ingresos durante o ano 2020 importante. Por eso, seguindo as recomendacións da FEGAN, seguindo as recomendacións de compañeiros da comarca, mañá lle propoñerei ao que é o resto de grupos axudas que consensuaremos, espero, entre todos, pero que veñen do aforro, do que temos de outros anos. Se non é así, dificilmente o Concello podería aguantar cos seus gastos habituales. Polo tanto, creo que a xestión económica dos últimos anos permitirá esas importantes axudas para compensar algunha das perdas que moita xente vai a ter no noso Concello. Por último, decir que no capítulo de vídeos e agradecimentos está un palmeirán, Pemón Bouzas, un dos históricos da televisión de Galicia, ao cual lle agradecemos a súa colaboración. Dentro do capítulo futbolístico, se hai algunha das figuras en Galicia, ese é o porteiro Sergio Álvarez. Para os do Celta, unha alegría. Para alguén do Deportivo como a min, tamén outra alegría que teña contribuído e quixera darlle ánimos a todos os ribeirenses. E por último, un periodista, Santiago Camacho, que empezou, como ben sabe, con Jiménez del Oso, un periodista que é especialista nos temas de conspiracións ou conspirativos e que hoxe en día dirixe un podcast que é Días Estranos, non? Pois a todos eles, moitísimas gracias e, como sempre, resistamos, Ribeira, estámoslo facendo ben e xuntos seguro que o vamos a superar. Arriba, Ribeira! Eu quedo na casa. Xente de Ribeira, quedade na casa. Son moitos os motivos para quedar na casa. A propia saúde. A saúde da xente que queremos. Da nosa familia, dos amigos. A saúde dos veciños. A saúde de todo o Concello de Ribeira. E, polo tanto, tamén a saúde dos galegos. Quedade na casa. Sei que sodes moitos no Concello de Ribeira os que quedades na casa. Por eso, recibide o meu aplauso. Pero convencede a eses que aínda non o fan para que queden na casa. Xente de Ribeira, quedade na casa. Hola veciñas, hola veciños de Ribeira. Son Sergio Álvarez, do porteiro de Celta. Estou aquí para deciros que vos quededes na casa, porque ahora mesmo é o máis importante para combatir este virus que temos en contra nosa. E como ben dixen, as autoridades din de quedarse na casa, así que animo-vos a todos a que disfrutedes deste tempo libre de estar na casa, facendo moitas actividades e facendo cousas que seguramente no día a día non poidamos. Así que unha aperta forte e o dito, quedade na casa. Hola amigos de Ribeira, estoy aquí en mi casa, en el estudio que tengo donde hago días extraños y me dirijo a vosotros para desearos que tengáis mucha fuerza, que tengáis mucho ánimo, que aguantéis el chaparrón, que os quedéis en casa, porque dentro de muy poco saldremos a la calle y habrá motivos para volver a la vida y sobre todo para celebrar que esta terrible prueba ha pasado. Mucha fuerza, sed muy felices y nos vemos pronto.
atención. Hola, gracias. A ver, Abelardo, cuéntale aquí a Chus y a Fran cómo llevas el confinamiento. A ver. Lo llevo mal, Mal, ¿por qué? A ver, ¿por qué? porque mamá me quedó secuestrada. Secuestrado, a ver. No me siga ¿Y qué haces? A ver, ¿qué haces durante el día? A ver, primero, ¿qué haces cuando te levantas? A ver. Echarme a la ducha, ¿Qué más? vestirme, Sí. desayunar, poniendo a lavoro, medicinas, pasar a cama. Está todos na casa. Como digo os portugueses, é moito obrigado. Moito obrigado, vale. Venga, Digo os portugueses, moito obrigado. venga. Esta canción vai por todos vós. Decirvos que é un poema de García Lorca dedicado a Rosalía de Castro, titulado Canción de cuna para Rosalía morta. Os arreglos musicais son meus. Espero que vos guste. E ánimo a todos, que desta si salimos. Os arados van e ven, de Santiago a Belén, de Belén a Santiago. Unha xoven en un barco de prata fina, que traidores de Galicia, Galicia deita de queda, trasida de triste serva, ervas que cobren teu peito, e a negra fonte dos teus cabelos, cabelos que van ao mar, onde as nubes teñen seu niño, onde as nubes teñen seu niño, seu niño por mar, onde as nubes teñen seu niño, onde as nubes teñen seu niño, seu niño por mar. Os amores van e ven de Santiago a Belén, de Belén a Santiago. Unha xoven en un barco de prata fina, que traidor de Galicia, Galicia deita de queda, nacida de triste serva, ervas que cobren teu leito, e as negras cancións dos teus cabelos, cabelos que van ao mar, onde as nubes teñen seu niño, onde as nubes teñen seu niño, seu niño por mar, onde as nubes teñen seu niño, onde as nubes teñen seu niño, seu niño por mar.
Érguete, miña amiga, que xa cantan os galos do día. Érguete, miña amada, porque o vento muxe, muxe, como unha vaca. Non che vin no mundo noite como esta. Ardeuche má casa, morreu miña muller. Morreu má xogada e a besta na corte. Semente na eira, botouse a perder. Vendín pros trabucos, vocelase a horta. E vou polo mundo de Antón a pedir. E máis cando chego as portas pechadas, os cans salen delas e fanme fuxir. Canta, sapo, canta, que eu e ti somos dos. Canta, sapo, canta, que eu e ti somos dos. E o sapo que oía cantaba o cro, cro. O provedo vello cos anos cangados xa cruzou o río, vai caro tirar. E máis no camiño atopou unha pedra, e nela sentouse para folgos tomar. O provedo vello cos anos cangados ergueuse da pedra e o pau recadou. Mirou para o ceo cos puños pechados e carros chouzales rosmando marchou, marchou, marchou. Canta, sapo, canta, que eu e ti somos dos. Canta, sapo, canta, que eu e ti somos dos. E o sapo que oía entre unhas cousas e outras repuxo: corrou,